Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero que funciona. Nada de complicarse, só ti e o teu corpo en movimento. Veña, comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Que tal estades? Gañas de empezar? Sí. E na casa como estamos? Con gañas, con enerxía. Imos alá, como a sempre. Cheguei a adestrar e vin a Noemia así, facendo gestos raros e tal, e dixo, hostia, esta está mal. Antes Anxo viu que estaba no espello practicando un pouco de lingua de signos, porque é certo que estes días teño a proba final do nivel de iniciación. Quería facelo ben, entón cada momentiño que teño pois é para practicar un pouco. Imos aí ca zona do pescozo, a un lado e a outro, que eu recoñezo que teño un pouquiño tocado, que está aí un pouco... E sabedes de que? É de dormir un pouquiño mal, que últimamente non descanso ben. Hacia diante, suave... Eso é... Movimentos pequenos, cortos... Eso. Cos brazos abrindo e cerrando... Igual... E bueno, xa se vai notando tamén o tempiño. Creo que tamén o tema das cervicais tamén teñe que ver o frío que vai facendo, arriba e abaixo. Eu o frío levo cho mal, eu marchaba para Sevilla, pero xa. Eu marcho contigo, Anxo. Aquí que sodes, team frío ou team calor? Eu team frío, sin duda. Calor sempre. Calor. Imos a cintura. Eu son do equipo calor tamén, Ainda que recoñezo que cando falo con xente que vive nas Illas Baleares, nas Illas Canarias, acaban todos un pouquiño cansadiños do calor e sempre buscan, cambiamos, sempre buscan o tempo do norte. Sí, suele pasar, os do norte buscamos o do sur e do sur o do norte, nunca estamos contentos. En Santiago, que solo chove. Tiña que dicilo, se non te Juntamos vai ben. pernas... Pois en Santiago vou vos dicir unha cousa. Votan sempre Santiago cando chove. Non sei por qué. Porque chove sempre. Non é verdade. Que casualidade. Fai anos sí. Chove moitísimo, as cousas como Fai son. anos sí. Cando eu era nena, recoñezo que sí. Pero Cambiamos. de uns anos para cá, iso de que non hai cambio climático, non é verdade. En Santiago fai sol Casi van tamén. poñer unha praia en Santiago do sol que fai. Pois mirade, para a próxima sesión, ahora xa estamos acabando a mobilidade, imos a preguntar se sodes máis de costa ou de interior, vale? Hacia dentro, porque xa sabemos que aquí o frío non o levamos moi ben, cambiamos, pero tamén hai que saber se é de costa ou de interior, porque o clima cambia moitísimo. Hacia dentro, e imos xa a comezar, acabamos xa con mobilidade articular, imos a comezar. Hoxe temos unha clase na que vamos a traballar o tren superior e sobre todo imos a traballar con gomas, así que se tedes unha goma na casa, ide preparando porque xa vamos a utilizar no quecemento, vale? Teño que decir que fixen xa 3 veces o camiño de Santiago, e das 3 veces que fixen, as 3 choveu. De cada 10 veces que vou, 8 chove. Eu que sei, eu non vivo ali tampouco todo o tempo, coincidencia, sí, pero chove máis que aquí, sí. A min a choiva tampouco me molesta. Entón, Teño estado con choiva, teño estado con sol, teño estado con néboa, o seña que será como en todos os sitios, o que tamén di que en Santiago a choiva é arte, polo tanto, algo terá a choiva de Santiago. O cambio climático existe, en Santiago cando eu era nena chovía moitísimo, pero a día de hoxe non, hai moitísimos días de frío, eso sí, cada vez fai máis frío e máis sol, eu agradezo o sol, o frío xa non tanto. Imos a empezar a entrar en calor facendo un jumping jacks, aí abrindo e cerrando, aí. Imos pegando chimpos, abrindo, eso, e xuntamos arriba, cada un o seu ritmo na casa. Eu non salto, Edi, eu... Exacto, eso, facemos como estrella, vale? Se non queremos saltar, abrindo as pernas, levando os brazos arriba, e cada un o seu ritmo. Xa casi me gustan a min. Veña, estamos terminando. 4, 3, 2, 1... Vale, moi ben. E agora imos a seguir aí levantando as pernas arriba, levando os xeonllos arriba, movimento de brazos, e imos aí acompañando. Subimos ben esas perniñas, movemos ben eses brazos.
Eso aí, aguantamos aí uns 30 segundiños en movimento o corpo, activando esas enerxías. Eso aí, imos quitando o frío do corpo, xa se vai notando. Sí, sí, Aquí xa non fai frío, Claro, aquí xa non fai frío, xa non fai falta que metan a calefacción. 3, 2, 1... Vale. E agora sí, imos a quentar un poquinho máis esa zona superior. Imos a coller as gomas. Imos a estirar os brazos. Vamos levar os brazos cara adiante e vamos a estirar esta gomiña, vale? Imos a xuntar as cápulas atrás. E aí, este exercicio sinxelo, pero que serve moito para activar esa musculatura, activar esa zona da espalda superior, da espalda tamén do peito, ombreiros, trapecio. Seguimos notando o calorciño no corpo. E hoxe temos unha sesión bastante intensa, vai a ser, Así que idemos preparando na casa. 3, 2, 1, moi ben, genial. Relaxamos. Que? Desapareceu o frío, verdad, Estrella? Nada de frío. Nada de frío, xa estamos activos, xa estamos aí, veña. A ver, Mellor remedio contra o frío. Tal cual, cando teñamos frío, temos que poñer o corpo en movimento e vaise todo. Non teño no meu entorno ningunha persoa sorda, pero penso que a inclusión empeza por a comunicación e me parece bastante importante poder relacionarme con todo o mundo. Ah, sí, cando queira, así un básico, bos días, boas tardes, boas noites, algo máis, pódenos enseñar. Era algo que tiña moitas ganas de facer desde facía moito tempo, porque tamén yo quero ensinar as miñas fillas e, por desgraza, pois non hai un curso específico para pequechos, entón, pois, oye, vou no aprendendo eu e despois yo transmito a elas. a linguaxe de signo pareceme que é unha cousa interesante e coincido con ele que tamén se tiña que dar nos colexios unhas nocións. Estou empezando a plantexar que nos descansos ou ao final das clases me vaya introducindo un par de xestiños. Imos a facendo unha zancada estática, vale? O que imos a facer é traballando cas gomas, aproveitando esa posición que xa nos vai a implicar estar en tensión ao corpo, imos a aplicarlle un pouquiño máis de intensidade. O que vou a facer é dou un paso largo ao frente, levo o xeonllo de atrás cara ao chan e o xeonllo de diante vixío que non sobrepase a punta do pé. O que vou a facer é traballar a zona dos ombreiros, tenso a goma, collo aire e subo hasta a altura dos ombreiros e baixo, mantendo a posición sempre e sempre mantendo a intensidade na goma. Van dúas, van tres, apreto, mantendo esa posición. Se nos costa moito así, subimos e baixamos, vale? Seguimos, quero vixiar aquí que estemos facendo ben. Eso é, esta perniña hacia o chan, Estrella. Xa, xa. Aí, se non podes mesmo co xeonllo no chan apoiado, vale? E os brazos estendidos, e imos con unha última, estendo os brazos, aí relaxo, non sobrepaso a altura dos ombreiros e volvo cara arriba, de acordo? Ajá. Vale, relaxamos. Cando tes un profesor que te explica como son as cousas, é que é o que hai que facer. Porque ao mellor se estás en unha mala postura podes te lesionar. Entonces non, o correcto é que cando se está facendo algo mal que che corrixan e che digan como son. Pero nesto en todo, porque senón, claro... Imos a cambiar de perna, pero imos a facer o mesmo exercicio, de acordo? Cambiamos de perna, imos primeiro, colocámonos ben na posición de zancada. Levamos xeonllo cara abaixo, esta non sobrepasa a punta dos pés, tensamos goma, collo aire e subo hasta a altura dos ombreiros. Volvo, manteño sempre un mínimo de tensión na goma. E baixo. Nos costa moito así na casa, xeonllo no chan. Aí este tira, Claro que tira. Ánimo. Van 5. Van 6. 7. Manteño. 8. 9. E 10. Volvemos. Eu apoieime. Fostes Eu ao chan? apoiei, sí. Vale, Non non pasa outra, nada. sí. Cada un, eso que... E se non aguantamos 10 repeticións, 5, vale? Eu entendo que esta clase vai ser un pouquiño intensa,
ven o frío e nós temos que poñernos rápido en calor, así que para iso imos a facer exercicios que nos van a implicar un poquinho de intensidade, vale? Sí, sí que o notaba nas pernas. Eu queixar non me queixei, pero por dentro estabanme queixando. Ahora imos a facer o mesmo, pero ahora o movimento de brazos non vai ser cara ao frente, vai ser apertura, de acordo? Os brazos, fixadevos como os teño eu, semiflexionados, nin os teño nin completamente estirados, nin 90 grados. Aí, nesa posición, e sin sobrepasar a altura dos sombreiros, de acordo? Imos ca perna dereita adiante, levamos a esquerda hacia o chan, tensamos a goma, a espalda reta, sacamos peito, collemos aire e abro. Eso é. Seguimos aí. Anxos ese onllo, el tens que levalo máis caro ao chan. Aí, eso é. Mantendo a tensión na goma, contamos en alto. 7. Non sobrepasamos a altura dos sombreiros, semiflexionados. Moi ben. Moi ben, Estrella, moi ben. Mantendo sempre a tensión na goma. E abrindo un poquinho máis. E 10. Vale, 9. moi ben. Fixa, 10. os brazos non teñen que ir cara Así. adiante. Non, a esta altura, tenso, mantén a goma. Tensa a goma. Tenso. Mira, Pero tens que tenso coller... máis. Exacto, tensamos un Ah, poquinho máis. Non me fagas trampas, Estrella. non comas. Collemos aire e subimos, vale? Veña, ben. preparamos a outra perna. Non quería baixar moito, xe, estaba un pouco vago, e dixen, bueno, a ver se non me ve, pero no, o adestrador está aí atento a todo, e díxome, baixa máis o cu. Veña, preparamos a outra perna e imos alá, collemos aire e arriba. Solto. Van 4, xombligo hacia dentro, Xonllo hacia o chan, o de diante non sobrepasa a punta do pé, brazos semiflexionados, conexión escapular atrás, ao levar, 9 e 10, moi ben. Tira. Tira, oh, que palita estamos a levar. Mira, entre os cuádrices, os tríceps, parece que va a haber un Tyrannosaurus Rex por aí. De verdad que tiran? Olé. Imos a traballar en posición de agachamento, que xa o coñecemos de sobra, colocamos a goma no centro, pés separados, anchura das cadeiras, tensamos aquí, vale? Tensamos un poquinho máis a goma, tendo os brazos completamente estirados ao longo do corpo. O que vou a facer é, levo o cuiño hacia atrás, levo o cu hacia atrás, e ao subir, subo para arriba e encollemento, vale? Acerco os ombreiros hacia as orellas. Entón, tensamos aí ben, cu hacia atrás, vale? Cu hacia atrás, e arriba, 2. Levamos cu hacia atrás, e arriba, cando cheguemos arriba é cando encollemos os ombreiros, vale? Eso, van 4. Apretamos glúteos. Ao subir, activamos abdomen. Van 7. Van 8. Van 9. E van 10. Moi ben. Ahora relaxamos un segundo os sombreiros e queremos ver como facedes a seguinte serie. Quero ver que se faga correctamente. Relaxamos e vamos a repetir o mesmo exercicio, de acordo? Son 2 series de 10 repeticións. Imos alá, manteño brazos extendidos, baixamos cara atrás, sentámonos nunha cadeira imaginaria e arriba, encollemento de ombros. Eso é, acerco os ombreiros hacia as orellas. Eso é. O cu hacia atrás, moi ben. Xa estamos depurando esa técnica, sí señor. Vale, Estela, intentamos non levar tanto o torso hacia diante, vale? Mais... máis Eso é. Cu para atrás, peito para fora. Exacto. E arriba. Arriba. Cantas van? Vamos. Se preguntaba él. Vale, facemos unha máis. Vale, e relaxo, de acordo? Moi ben, soltamos aí un pouquiño. Eu, ao final, estaba anquilosada e estaba eu oxidada, pero... xa son a pro do fitness.
como é a posición de remo? A posición de remo é o seguinte. Vamos poñer aquí de lado, a goma no centro. Epa, imos a traballar a zona da espalda. Ben, aquí, levando o cuño un pouco hacia atrás, as pernas semiflexionadas, vou a tensar aquí a goma. Vale, e aquí, espalda reta, o peito hacia fora, miro frente, os cóbados vamos levar cerca dos costados, eso é, e apuntando hacia atrás. Collo aire, eso é, unha inclinación do tronco uns 45 grados, e atrás xuntamos as escápulas. Collo aire, e xuntamos escápulas atrás. Os cóbados sempre cerca das costelas, o cuño hacia atrás, os xoños non sobrepasan as puntas dos pés, eso é, elevamos o ombligo hacia dentro, dúas máis, e última, moi ben, relaxamos aí uns segundiños, como imos? Ben. Suando xa, Suando, verdad? Ben, ahora, imos a facer este exercicio, pero vamos a traballar un pouquiño máis a zona dos tríceps. Ahora estábamos traballando a zona dorsal, a zona da espalda, a zona escapular, e ahora o que imos a ir a aplicar un pouquiño máis aí intensidade nos tríceps. Entón, ahora recordade, cando acabamos aquí, verdad? Pois vamos a manter aquí a posición inicial, e o que vamos a facer é estendo hacia atrás. E temos que notar aquí, no brazo, nos tríceps, o traballo. Mesma posición, estendo. Como estuvéssemos esquiando, parecido. Eso é. Van 5. Os cóbados non se abren. Apuntan hacia atrás, van 6. Van 7. 8. Mirado frente, Noemi. 9. E 10. Moi ben, relaxamos. Imos aí, relaxando. Me cache, teño de quedar unhas fregas agora, que tiran. Eso de botalo así para atrás, notase moito. E xa ímonos a colocar na posición na que estábamos antes, imos a facer o mesmo, de acordo? Vou a poñer atrás, quero vixiar a ver como facedes. Acordamos o cuño hacia atrás, inclinados 45 grados hacia adiante, os cóbados aí pretiños das costelas, as mans, os puños comezamos aquí e estendo hacia atrás, sacando o peito hacia fora, eso é. Moi ben, Estrella, aí, conexión escapular, cando... Eu conexiono que queiras. Eso é, mantén aquí flexionado os cóbados, así, estendo. Moi ben, temos que notar aquí o traballiño, verdad? Nota. Notamos o peito hacia fora, eso, e a espalda, eso, reta. Moi ben, esa posición. Facemos dúas máis. Unha última. Xenial. Deixamos as gomiñas xa no chan. A verdade é que despois xa levamos varios días adestrando e teño que dicir que hoxe estou cansado, teño maniotas por todos lados, escarallado de todo. A min costame moito suar porque fixo moitísimo exercicio, pero nesta clase, suei. Moi bo traballo, chicos. Costouvos un pouquiño, verdad? Ai, mira, a enfocada cara de Estrella que estás a queixar. Me cachi. Toma. Moi ben, imos a estirar sobre todo este tren superior. Imos a levar aí os ombreiros cara a nós. Cal foi o exercicio que máis vos custou? A min todos hoxe, Todos? Madre mía. Ai, pero a que frío xa non hai? No. Eso, Eu ata suellos. home. Imos a cambiar de brazo. Moi ben, aí mantemos. Ben, imos a levar ahora hacia atrás, imos a estirar hacia atrás, abrindo aí, elevamos os brazos estirados, aí. Estalou. Aí estalou, verdad? Aguantamos estalou. aí. Aí, Estrelliña. Eso é, onde cheguemos, vale? Mantemos aí, suave. Ahora, levamos cara atrás, empuxamos aí do braciño, do cóbado hacia baixo, mantendo a man apoiada aí entre as escápulas. Cambiamos de brazo, mantemos aí uns segundos. Como sempre, vos na casa podedes estirar todo o que queirades. Estiramos un pouquiño. Moi ben, tal e como estamos ahora. Imos a coller aire arriba, pés separados a anchura das cadeiras. Imos soltalo doblando dende a cintura. Relaxamos.
Moi ben, suavemente imos subindo. Moi ben, damos por finalizada a clase. Moitísimas gracias por estar connosco un día máis aquí en Pulso Activo. E lembra, mantén o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño cada día, vale? O corpo vai no agradecer. Eu son Edio, o teu adestrador. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor.